E en chándal perde moito. En chándal perdeu todo. Ha subido estas. Ah. Ahí está. Os días. No sepas, cierra por ti, Bos días a todos. Ábrese a sesión extraordinaria urxente. O motivo da urxencia é a solicitude de desafectación do edificio Princesa de España, que é propiedade do Concello, pero está sendo utilizado por a Consellería de Educación. Entonces hai que notificar yo, inda que xa está falado, hai que notificar yo de forma oficial. Está falado desde o 28 de abril, acordado, pero oficialmente non fixemos nada, pois, como todos sabendes, non había secretaria, ou non estaba non sei que, ou non estaba non sei cuántos. Cousas habituales que pasan neste Concello. Votos a favor da ausencia. Votos en contra. Bueno, pasamos ao primeiro punto do orden do día. O primeiro punto do orden do día é... non ten un nombre. Alteración de bens. O primeiro é a aprobación da acta. Bueno, aprobación da acta da sesión anterior. Alguna intervención? Vale, apróbase por unanimidade. O segundo é a alteración de bens. Sí, pero eu estou me rindo do nombre, ven sendo así como... Bueno, é igual. Vamos ao caso. Estamos ante un requisito formal que hai que facer. Xa estamos ante un trámite administrativo, non ten unha decisión grave. Pero é conveniente que fagamos un pouco a exposición de motivos por que chegamos hasta este punto, inda que non é exactamente o punto que hai que votar. Como todos sabedes, estamos falando, o noso Concello non ten unha guardería pública, e durante moitos anos intentouse conseguir con varias accións, unhas con semi-éxito e outras fallidas. A primeira que tuvo un semi-éxito ven do 2014, cando se pretendía facer no solar de obras públicas, do antigo solar de obras públicas. O Ministerio cedeulle unha parte á Xunta e a Xunta fixe un proxecto dunha guardería, meteu no seu presupuesto, por valor de 1 millón de euros, inda que o presupuesto do edificio era menor. Todo iso dunha forma un pouco precipitada debido ás eleccións a campaña electoral do 2015. O Concello procedeu á demolición dun edificio que había ali, non é que fora unha maravilla, pero era mellor que o que está, e o señor Jiménez perdeu as eleccións e este grupo de goberno decidiu que ali non podía ser a guardería, por varios motivos. Primeiro, o solar non era completo. Como vos dixen, a parte que da Avenida de Sousas era do Estado e cedeu a Xunta, e a parte que era da Avenida de Castilla, no ano 2017, cedeu nos raros. Nos agora, a súa vez, falando de terreno, depois falamos de outras cousas, en cuanto ao terreno, nos a súa vez fixemos saliu unha orden do Consellería de Vivenda, solicitando terrenos para construir viviendas sociales. Entonces nos ofrecemos ese terreno a Consellería a semana pasada, hacia a carretera de Castilla, que a idea de que eles poñan tamén o que estaba previsto para a guardería, porque non é facer un edificio de adiante atrás de viviendas sociales no centro, non nos extrarradios, é onde mellor funciona. Vamos a ver se ten éxito a operación. Descartamos aquel sitio. Ahora volvemos a falar da guardería, que xa está o solar aclarado,
Descartamos aquel sitio por dúas razóns. A primeira, estamos falando dunha guardería para 82 rapaces de 0 a 3 anos. Evidentemente, eses non van solos, teñen que ir os pais e os profesores. Estamos falando dunha ocupación entre rapaces e pais de alrededor de 225 personas. Naquel momento non había ningún tipo de aparcamiento ali. E despois tiña outro fallo muchísimo máis grave, que unha guardería para nenos de 0 a 3 anos tense que desenvolver en planta baixa, non en planta alta. Naide querría que os seus fillos de 0 a 3 anos anduveran por as escaleiras para arriba para baixo ou por o ascensor. Por riesgo de atrapamiento, por riesgo de 50 historias. O sea, o planteamiento arquitectónico podía haber feito de outra forma, pero non se fixo. Entonces, nos descartamos esa idea porque tiñamos outra na cabeza, que é constituir un gran campus docente deportivo no que é a Granxa. E así o diseñamos no novo plan xeral. O campus que hai, pois, no novo plan xeral ten unha calle por o norte nova e outra calle por o sur por onde están as piscinas. Están as piscinas e pasa por detrás do colegio. Ese é o novo ordenamento que ten o campus, por decirlo de forma. É dicir, unha vez ejecutado o plan general, todos os problemas que pode haber de tráfico existentes e novos serían perfectamente asumibles por a infraestructura. Despois había outra cuestión importante que queríamos que estuvese ali, sobre todo na Princesa de España, ainda que nun principio e o puxemos fora, pero estaba fora ao lado. Pero o plan xeral non se aprobou e non se podía ejecutar aí debido ao plazo. Entonces, a segunda cosa que valorábamos era manteñer o ciclo educativo dentro do Princesa de España. O Princesa de España, como colegio, ten varios problemas. O primeiro de todos é que do primeiro ciclo de educación infantil que se fai no Amaro e que se fai aquí nos módulos, moita xente non vai ao colegio Princesa. Marcha para Oimbra ou marcha para Castrelo. Debido a un problema de integración, porque aí está mal dicilo, pero non hai un problema de integración sobre todo con a etnia gitana, con outros estranxeiros que cada vez son máis, entonces os pais deciden leválos aos lexos con todo ese sacrificio e non leválos ao Princesa de España. Isto vai facendo que o Princesa de España cada vez teña menos alumnos, ainda que xa está completo, pero as perspectivas son fastidiadas debido, sobre todo, á marcha dos alumnos. Que cada un pode leválos onde queira. Os pais son pais, non obstante. Sencillamente intentamos que nun mismo centro haxa unha continuidade de educación nun mismo entorno. Por dúas razóns. Primeiro, para mantener que os rapaces se familiaricen co sitio e despois, por facilitarlle aos pais que o que ten un fillo non lle pasa nada, pero o que ten dous ten que levar a un sitio e outro a outro. O sea, e iso genera tamén un problema de tráfico. Unha vez tomada a decisión de facer a guardería no Princesa, pois surge unha nova oportunidade que son os fondos Next Generation. Os fondos Next Generation foron entregados a España para crear 60.000 plazas de preescolar, dos cuales a Xunta lle corresponde unha parte, igual que a todas as comunidades autónomas. Cando salieron os fondos Next Generation, pois, dentro das renegociacións presupuestarias da autonomía galega, pois, evidentemente, falase co BNG, falase co PSOE, falase con quen se pode. Entón, o BNG, neste caso Diego, fixo unha solicitud a través do BNG para facer unha guardería en Verín e o PSOE fixo outra para facer tamén unha guardería en Verín. A nosa, dentro das negociacións, foi rexeitada e tuvo éxito a solicitud de Diego. Entregaron uns 710.000 euros, entregaron nada. Concederon unha línea de 710.000 euros, dos que 507 son para obra e os outros 200 son para funcionamiento. Non sei para que nos dan para funcionamiento se ainda non temos a obra.
pero en realidad só podemos contar con fondos por valor de 507.000 euros. Curiosamente, a Xunta devolveu 22 millóns de euros deses fondos que había para facer escolas deportivas, ou sea, escolas infantiles, alegando Rueda que non entraban dentro das súas cousas. Bueno, o caso é que nos deu, nos concederon, ainda veremos se nos lo dan, unha línea de 507.000 euros. Unha vez confirmada isto, tuve unha reunión con familia en Santiago para aclarar precisamente este punto, se eses outros 200.000 euros se podían utilizar para a construcción, e dixeronme que non, que só me tiña que arreglar cos 507. Fixemos unha primeira idea a ver do que podía costar unha guardería, evidentemente cos 507 a mitad escasa. Unha guardería nova que seguindo a primeira línea que había de tirar aquelas viviendas que son irrecuperables, fixemos un proxecto para recuperarlas e valen máis que rodelas novas. Entonces, aquelas viviendas pues, hai que demolelas dunha maneira ou outra. E pretendíamos facer ali a nova guardería. Eso implicaríanos uns costos a maiores de que un edificio novo e tamén teríamos que facer para a entrada de funcionamiento pues, o que é o vial norte para poder entrar por aí e tamén limitaría o tempo porque non podíamos estar construindo e os rapaces xugando no patio. Inda que se vallase un pouco, pues sempre hai un certo riesgo. O sea, entre a calle nova que hai que facer, que xa se iniciou o proxecto de expropiación, está informado, e os rapaces no colegio, pois, para facer un edificio novo, xuntanse dúas cousas. O primeiro, non chega o diñeiro, e a segunda, non chega o tempo, porque o colegio, isto requiere máis tempo de construcción e o colegio está ocupado e ten que funcionar. Entón, tomamos outra decisión para intentar abaratar costes e intentar compatibilizar o tempo que non están os rapaces para facer polo menos a hora gorda, non? A hora bruta. Para iso tuvemos unha reunión co delegado de Educación en Ourense, Diego Maseu, e explicamos a nosa idea, que é a que traemos agora aquí á mesa, donde, si de verdade queríamos facer unha guardería hoxe, para aproveitar eses cuartos, e máis adiante con outras oportunidades, si que de verdade queríamos facer unha guardería, tiñamos que facela aí. En compensación, nos facíamos unha serie de melloras e reordenábamos o que é o patio, un novo pavimento, cambiar o patio cuberto, que para iso, pues, sí que podíamos facer. Eso foi aceptada a proposta e indicounos de facela dunha forma oficial, que é o que vimos a facer agora aí. Vou mirar a ver se me olvida alguna cousa. Sí, a nova situación entra dentro do noso proxecto porque o campus pretende englobar a todo o que é toda a educación, todo o ciclo educativo de todo, menos os que están alá no Barranquilla. É dicir, ahora, unha das cousas que vai a pasar aí, esperemos que no próximo ano, as piscinas que están aí, vamos a trasladarlas a Perguiza, e aí volve a quedar un terreno. Entón, a idea é pedirlle a Consellería facer un novo edificio de educación primaria para absorber tanto da carretera de Laza como os módulos que non deixen de ser disruptores da realidade en Verín, o sea, generan uns problemas de tráfico, generan uns spoilers, non teñen patio suficiente e sempre está... creo que iso é unha millora que se pode facer e máis dentro do campo que non vai ser mañá, pero si poñer a disposición deles ese terreno para que fagan un edificio novo para a educación infantil. Son cousas que están previstas no plan xeral, que está sin aprobar, son cousas que non se van a facer mañá, pero todo isto indica unha línea que é a que nos mantuvemos de decisión
E por eso chegamos a este punto. Este punto que temos que decidir, que é o que hai que decidir aquí neste momento, é votar a solicitud de desafectación, que, como digo, é un edificio municipal, de propiedade municipal, pero que está sendo utilizado por a Consellería de Educación e hai que seguir os trámites que marca a lei. Alguna intervención? Sí. Bos días a todos e a todas. Mire, nós traíamos un argumentario, pero a verdade é que me encantou oírlo falar, porque así, bastante diferente a como outras cousas que normalmente nos deixa falar antes a nós. Entendo que debeu ser por a rolda de prensa que demos o outro día. Podo ir contestando a certas cuestións. Quizás a máis importante para mí é a seguinte. Dice vostede, durante moitos anos intentouse conseguir a escola infantil. Certo. Tentouna conseguir o Partido Popular e conseguiuna antes desas eleccións as que vostede alude que perdeu Juan Manuel Jiménez Morán. Dice tamén vostede... Perdón. Voulle pedir encarecidamente que se ciña o tema. Sí, estou me ciñindo o tema, estou contestando a vostede. Desafecta ou non, a mí non me contestas que eu non te preguntei nada. Poderéis facer alusión ao que se está falando aquí ou non? Podes falar o que queiras, pero que te estou dicindo que é un pleno para tomar unha decisión se se afecta ou non, e non para que me contes as batallas do señor Jiménez, que todos sabemos... Pero eu non lle vou contar batallas ningunhas. Breve, porque senón xa sabes. Home, eu se quero levántome, marcho. E faino vostede, xa está. Si, é que vou facer igual porque tú vas a votar que non. Por eso, pero se me quere deixar dar os meus argumentarios, perfecto. Se non, se considera que me teño que levantar, se considera que me ten que cortar cada paso, eu levántome e marcho, porque para non poder facer o meu traballo non estou perdendo tempo aquí, que teño un despacho para atender. Lara, non nos engañemos. Tú estás buscando unha excusa para votar que non. Toma ya, faino. É que eu non teño que votar ninguna excusa, eu voulle facer... Voulle contestar o que usted está dicindo, non teño que inventar nada, a mí non me tes por que contestar. Vean, continúo entón. Dice que durante moitos anos intentouse conseguir, repito, intentou non conseguir o Partido Popular, e conseguiuno. Hai un proxecto, unha licencia, e quedou nun caixón. Quen non tirou deso foron vostedes, e mesmo acaban de repetir aquí, porque dixeron que esbotaron esa idea porque consideraban que tiñan vostedes outra. A verdade é que desde o ano 2016 puido estar feito. Iso é a realidade, puido estar feito. E encima dice, refieres usted, por un tema precipitado por as eleccións. Bueno, non vayamos a falar de temas precipitados por as eleccións, porque foi vostede o primeiro que dixo tamén que a auga para consumo iba a salir gratis antes dunhas eleccións e a realidade foi outra. Vean. Vímonos a enterar, ademais, que parece ser que agora ese terreno, e volvo a citar palabras textuales que acaba de decir vostede aquí, a semana pasada foi ofrecido para temas de vivendas de Extra Radio. Quen dixo eso? Acaba de decirlo vostede. Para que non vayan a Extra Radio. Claro, para que non vayan a Extra Radio, sí, perfecto. Unha vivienda social, o primeiro que ten que permitir... A ver, pódeme deixar continuar, e entón se vamos rápido, porque así fala vostede, falo eu. Pero unha vivienda social, o primeiro que ten que perseguir é a integración e poñela no centro, non nos traslados. Pois entonces estamos de acordo. Entonces estamos de acordo que sería no centro, verdad? A escola infantil. Bien. Bo. Despois dice, fálanos de que existe un problema educativo no Princesa de España. Dice que un problema de integración. Entonces, vostede considera que para solventar o problema, despois do ano 2016 hasta o día de hoxe, que poderían ter montada a escola infantil, repito, que non é unha cuestión que vostedes tuveran que elaborar moito, porque lle quedou todo feito, prácticamente. Entonces, sí, Rosario, sí. Sí, porque mira, si vamos a falar da tramitación administrativa do Concello, tendo en conta que achega fai 7 meses que... Escoita unha cousa, que este ceñir o tema ou retiro a palabra? Pois, mire, retíreme a palabra que marcha. Venga, xa está. Votos a favor. Venga. Vale, pois venga. É o que estaba buscando. Venga, hombre. Nada, moi ben. Votos a favor. Venga. Pasamos ao punto siguiente do orden do día. Que quede claro que eu non a votei. Sencillamente retirei a palabra. Por estar dicindo tonterías. Expedientes de subvencións directas nominativas ás escolas deportivas.
Podemos votar todos xuntos. Asunto por asunto. Bueno, o primeiro son a subvención nominativa que hai que estar no presupuesto para darlle as escolas deportivas. Votos a favor. O segundo, o mismo, POFIT, Festival Nacional de Cortos. E o terceiro, para o vínculo de fútbol. O primeiro son, creo que son 50, o segundo son 40 e o terceiro son 15. Pero falta tamén a da EBER, que se introduciu como... E a da EBER, que tamén son outros 15. Vale, está aí que a lápiz. Bueno, votos a favor, todo. Veña, pues veña, xa está. Abrazos e besos. Cuando uno non quere, ten que... Qué bueno. Venga, hombre. No.